Moi bons días, hoxe estamos aquí a metade da mañán visitando o Monte do Gozo e comprobando de primeira man como se está a poñer en marcha este novo punto lila, este novo punto arcoíris, este espacio de igualdade en definitiva que a Xunta de Galicia acaba de instalar aquí nun dos principais festivais deste verán como é o Son do Camiño. Será o primeiro dos 8 puntos lila e arcoíris que a Xunta de Galicia instalará nos principais festivais de Galicia e que ten un obxectivo moi claro: achegar á xente moza, achegar esos puntos de sensibilización, de orientación, de prevención e tamén de intervención se é necesario. Por que o facemos aquí? Porque é o lugar onde concurre moitísima xente moza e, polo tanto, é necesario ter ese punto de asesoramento, como decíamos, cercano aos principais festivais, os principais lugares onde está a xente nova. É precisamente o que estamos facendo na Xunta de Galicia, continuar achegando recursos como este á mocidade exactamente igual que estamos facendo a través dos centros de información da muller, móviles que a Xunta de Galicia puso en marcha, co objetivo de achegar recursos ao rural e tamén recursos aos campus universitarios. É dicir, achegar máis recursos alá, onde máis persoas necesitan precisamente dese asesoramento, desa información e dese traballo de sensibilización.